Bueno, horas de tomar algo, non si, Juan Álvaro, aquí... Sinto, o espazo pos animais só restringido na terraza, vale? Álvaro, Juan e cada súa mascota. Non dicides non, pero no interior, por que motivo? Poden entrar animais, pero só poden entrar animais guía, vale? Só perros guía. Entón, inda que hai moitos animais que veñen moi ben cuidados, son moi educados, sí que é verdade que hai outros que, por desgracia, non veñen tan ben, que non é culpa do animal. Nesta primeira parada non pode ser. Imos ir buscando outras. Estamos restringidos á terraza. Entendedes os motivos que dá a hostalaría? Entiendo que haya gente, sobre todo no tanto el propio personal del restaurante, sino gente que esté en las mesas de al lado que les pueda llegar a molestar o que sean alérgicos, claro. Bueno, pues vamos entón agora a ver se podemos tomar algo tamén neste outro lugar, Álvaro. Un pisco labis para nosotros y para ellos. Pero aquí teño unha boa noticia, que aquí poden pasar os cans tamén pro interior. Temos tamén bebida, Mira como está o de Juan. temos a bebida para eles, tamén comida ahora, de fai uns anos. A nosotros nos cambia completamente el plan y la vida. Es que al final dejas de hacer muchos planes, sobre todo también cuando hace mal tiempo, porque muchas veces solo puedes ir a terraza. Pues nos poñemos 200 gramos, 200, 300, 250, más o menos a ollo, pero con unha cantidad un poquinho xenerosa e cobramos 1,50 €. As persoas con cans sentaran a tomar algo nunha terraza. A mí no. No. Y yo entro en Zara y la gente entra con los perros. A mí no me preocupa. No me molesta nada. Creo que en la mayoría de la gente Sí. son respetuosos con las personas que tienen al lado un perro, Que se van tomar algo os de dúas pernas que vayan os de 4 patas, ¿no? Eso está bien. Chinchín, Luis Alicia, pero brindarían igual se tivesen na mesa do carón estes animais? Pues no, porque yo soy alérgico a los perros. Pero bueno, soportaría. Se fose nun interior? Xa poría máis problemas. Aquí na Ramallera, en Vilaboa, como levades a convivencia cos cans? Se ven algún cliente ou clienta? Nos moi ben, levámoslo de maravilla. Si quere agua, poñemoslle agua e unha galletiña tamén. Teño un que ven o fin de semana co dueño, sempre se senta no colo do dueño e así como me ve, baixa e ven dame coa patiña e pide a galleta. Dixeroche, Rocío, a galleta non, As galletas, quere dúas. E porque o dueño non me deixa darlle máis, senón comía máis.